non por casualidade veño microfonada, non por casualidade veño cun teléfono móvil na man. Cantas de vós o tedes na man neste momento? De feito, vexo luces por aí tamén, como ocorre en calquera lugar no que se reúne un número importante de xente. Cada quen imos acompañadas da nosa xa computadora persoal que nos acompaña case en cada momento da nosa vida. Dábavos a benvida a Tempo da Psicoloxía, a súa segunda edición, unha iniciativa de divulgación que promoven o Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia e máis a Facultade de Psicoloxía da Universidade de Santiago. Por tanto, un evento divulgativo que parte do ámbito da psicoloxía, pero que quere abrirse a toda a sociedade e a todos os axentes sociais para reflexionar sobre aqueles temas que nos importan. Este ano, cunha ollada ampla sobre a sociedade digital, sobre os seus aspectos máis luminosos, sobre as posibilidades que as tecnoloxías da información nos ofrecen e tamén sobre algúns aspectos máis complicados que vai ser de feito polos que abramos hoxe intervención cunha mesa redonda, cunha conversa realmente máis ben sobre condutas aditivas na rede. Pero antes de que falemos xa coas persoas que participan nesta primeira xornada, unha xornada que se vai completar con outras charlas abertas de acceso libre e gratuito como esta durante o resto da semana e cunha xornada final este xoves xa destinada a título ao público académico. Imos empezar logo encetando oficialmente esta segunda xeira de Tempo da Psicoloxía coa intervención de representantes das entidades e das institucións que a fan posible. Van intervir Mercedes Rosón, que é a concelleira de Acción Cultural, entre outras áreas, do Concello de Santiago de Compostela, Lourdes Mirón, que é a decana da Facultade de Psicoloxía da Universidade de Santiago, María Rosa Álvarez Prada, que é a decana do Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia, e Susana López Abella, que é a secretaria xeral de Igualdade. Deixo vos xa con elas. Boa tarde a todas e a todos. Un dos grandes desafíos aos que se enfronta a sociedade actual é o continuo e acelerado cambio que se está producindo a nivel tecnolóxico. Un cambio que está xerando novas pautas de comportamento e de interrelación persoal. Comparto e preocúpame a visión de Luis Ernesto Salinas, consultor de Inteligencia Artificial do Banco Mundial. Durante o Congreso Iberoamericano de Ciberpsicoloxía, sinalou que a transformación tecnolóxica implica a configuración dunha realidade digital inmersa na realidade física na que vivimos. E que cada día que pasa crece o número de funcións e actividades da realidade física que se incorporan á realidade digital. A súa conclusión era que, neste momento, podemos afirmar que dependemos do digital para poder vivir en sociedade de xeito cecais irreversible. Por iso é importante que, como persoas, teñamos o control das nosas vidas, que sexamos conscientes de que as novas tecnoloxías son unha ferramenta que nos axuda no devir diario, pero que nunca poden sustituir as relacións entre as persoas. É unha tarefa moi difícil, porque a realidade tecnolóxica está mudando a estrutura e o funcionamento da sociedade. En determinados aspectos dun xeito moi positivo, como na saúde, o transporte, entre outros. Todos debemos adaptarnos aos novos contextos da sociedade digital. Pero nesa adaptación non debemos esquecer a nosa condición de persoas cun rol social, a nosa identidade, os nosos pensamentos ou a nosa liberdade. Debemos ser nos mesmos, sen que nos condicionen as novas tecnoloxías. Trátase dun difícil equilibrio, como decía, no que deben estar presentes as ciencias do comportamento, orientando e acompañando as persoas, co obxectivo de reducir os riscos negativos que sobre o individuo teñen as novas tecnoloxías, como illamento, desconexión coa realidade ou ciberacoso, por citar algúns deles. O desenvolvemento humano ten que ser paralelo ao desenvolvemento tecnolóxico, pero nunca depender del. Xornadas como unha ollada sobre a sociedade digital son un dos instrumentos dos que dispomos para coñecer a actual realidade digital e como nós, como individuos e como sociedade,
nos adaptamos á mesma. Grazas ao Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia e á Facultade de Psicoloxía da Universidade de Santiago de Compostela por dar visibilidade a un debate tan necesario. E gracias por convidarme a abrir estas xornadas tan interesantes e, como decía, necesarias. Moitas grazas. Boa tarde, benvidas e benvidos a esta actividade. Tanto o Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia como a Facultade de Psicoloxía da Universidade de Santiago estamos moi contentos de que podamos falar xa da segunda edición desta semana dedicada á psicoloxía, deste tempo de psicoloxía. Vamos da man nesta iniciativa porque a ambas institucións, a Universidade de Santiago, a súa Facultade de Psicoloxía e o Colexio Profesional de Psicólogos, nos interesa promover actividades que servan para divulgar e tamén para prestixiar a nosa profesión. Para que isto poida ser así, necesitamos, dende a Facultade, motivar a participación dos profesores e dos estudantes, e dentro do colexio motivar a participación dos profesionais, que despois de todo van ser os mesmos cos estudantes, solo que uns anos despois. Por iso, organizamos estas xornadas, este ano dedicadas a un aspecto de moito interese tanto profesional como social, como é a realidade desta nova era digital, as novas tecnoloxías. O que pretendemos é acercar a psicoloxía á sociedade. O que pretendemos é que poidades aprender algo e que nós poidamos aprender algo de vos. Por iso, simplemente quero darvos as gracias a todos por a vosa presencia hoxe aquí. Moitas grazas. Boa tarde a todas e a todos, e benvidas e grazas por estar aquí na segunda edición de Tempos da Psicoloxía, que hoxe vamos a abrila, neste magnífico teatro principal. Realmente, un orgullo estar aquí. Polo tanto, en nome do Colexio Oficial de Psicoloxía, teño que agradecer ao Concello de Santiago todas as facilidades que realmente nos deu para poder hoxe abrir esta segunda edición de Tempos de Psicoloxía. Tamén quero agradecer moi especialmente á Secretaria Xeral de Igualdade, porque desde o primer momento que puñemos en marcha este evento, esta gran actividade de Tempos de Psicoloxía, colaborou realmente con nós. Para qué? Pois para que en todos os temas, en todas as temáticas, teñamos presente a perspectiva de xénero, teñamos presente esa ollada, poñamos as gafas lila para realmente ver e construir outro tipo de sociedade máis xusta, máis igualitaria, que a día de hoxe aínda está sen conquerir. Dende aí, sempre realmente apostou para que nas distintas temáticas podamos contar coa Secretaría Xeral de Igualdade. É certo, a psicoloxía avanza ca sociedade e a sociedade avanza coa psicoloxía. Polo tanto, temos que realmente apostar e traballar con esa mirada de cambiala. E cambiala como e para qué. Con eso tamén nace esa vocación de traballar xuntos e xuntas coa Facultade de Psicoloxía. E por iso apostamos por Tempos da Psicoloxía. E así, cada mes de febreiro, celebraremos Tempos da Psicoloxía. Como? Pois con distintos colectivos, con distintas asociacións, con distintas entidades, con distintos profesionais, cos políticos, sí, todos para realmente poder contribuir a ter outro tipo de sociedade máis xusta, máis igualitaria e máis libre. Este ano, na segunda edición, vamos un tema que quizás nos move a todos e a todas e nos inquieta, que foi o tema das tecnoloxías. As tecnoloxías mudou a nosa vida, as tecnoloxías están mudando o mundo. E as tecnoloxías, con elas, estamos nunha sociedade digital que nos vai mudando e nos vai cambiando. Todo, tamén a maneira e a forma de pensar.
Por iso a psicoloxía pode aportar tanto. Se pensamos ben, xa nos levantamos conectados ás redes. En todo momento, se non temos o móvil con nós, nos poñemos nerviosos e nerviosas. Se non contestamos ou escribimos un WhatsApp e non nos contestan de inmediato, desesperamos. Preguntámoslle a Alexa moitas veces que nos encenda a calefacción ou que nos cante unha canción. A Siri tamén, que nos conte un chiste. Que é de nós se non sabemos andar, se non temos o Google Maps. En definitiva, as redes, a tecnoloxía, muda as nosas vidas. E por iso queremos afrontar realmente e saber para que, cando e como afrontar determinadas alarmas que a veces nos surxen. Para iso temos 3 mesas que vamos a lanzar. Unha delas, esta primeira, quizás sea a que máis alarma genera, que é o tema das adicións, moitas preocupacións, en todas as edades, dende edades ben temprás hasta que somos ben maiores. Tamén temos outra temática que abre máis o tema hacia potencial do bo uso, como reducir as fendas sociais, e tamén xa outra última temática con respecto ao que é o tema evidentemente, de como modifica a nosa vida diaria, as tecnoloxías, e tamén a nosa maneira de relacionarnos e de comunicarnos e estar na sociedade. Todo isto é imprescindible que o tratemos con perspectiva de xénero, como dicía ao principio. É fundamental. Non me quero alongar máis, si realmente facer un agradecemento especial, moi especial, a persoas que seguidamente, todos os relatores e relatoras que nos acompañarán ao longo destes días nas mesas, así como as súas moderadoras, e tamén hoxe a mesa que vai vir a continuación, moitos dos tertulianos e das persoas que nos van a acompañar aquí como expertos tamén nestas temáticas, sei o esforzo que fixeron por estar hoxe aquí, e eu quero agradecer en nome do Colexio Oficial de Psicología especialmente, e, como non, tamén, a Belén Regueira, que moderará este acto. Sin máis, convidarvos a que nos acompañéis tanto no día de mañán como no día de pasado nas seguintes actividades, nas seguintes mesas, que serán na Fundación Abanca. Moitas grazas. Moi boas tardes a todos e a todas. Quisiera agradecer a Rosa, o Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia e a Facultade de Psicoloxía da Universidade de Santiago de Compostela por organizar a segunda edición de Tempos de Psicoloxía, que este ano ten por lema unha ollada sobre a sociedade digital, algo que, como acaban de decir as miñas predecesoras no uso da palabra, é algo que nos ocupa e que nos preocupa. Dende a Secretaría Xeral de Igualdad compartimos o obxectivo co que naceu o pasado tempo da psicoloxía, que era o de demostrar a utilidade social da psicoloxía nos distintos ámbitos para conquistar a igualdade real e efectiva. O acaba de decir a decana, é moi necesario esa perspectiva de xénero dunha forma transversal, esas gafas violetas que debe impregnar toda a sociedade. Por lo tanto, quero doblemente agradecer a sensibilidade que sempre ten o Colexio de Psicoloxía de Galicia neste ámbito e tamén agradecer a colaboración que mantemos as administracións e o Colexio e a Facultade de Psicoloxía. Nesta ocasión, Tempo da Psicoloxía, unha ollada sobre a sociedade digital que aborda, como dixo Rosa, todos os ámbitos e os aspectos relacionados cunha temática concreta que, ademais, nesta segunda edición é o impacto das tecnoloxías nas nosas vidas. O acaba de explicar perfectísimamente Rosa, non? Por iso que nós, dende a Secretaría Xeral da Igualdade, consideramos que encontros como estes son moi necesarios. Son importantísimos para debatir, para reflexionar, para escoitar aos ponentes que forman parte desas 3 mesas a que se facía referencia.
Ordenadores, portátiles, tablets, smartphones e outros instrumentos forman parte do noso día a día. Así, as novas tecnoloxías cambiaron a realidade do noso tempo e a forma de relacionarnos entre nós as persoas, non? WhatsApp, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Facebook, Messenger, supuxeron un cambio absoluto e total na forma en que as persoas se expresan, se comunican, se relacionan e interactuamos entre nós, otorgando ao mundo virtual un amplo espazo nas nosas vidas privadas. Quizás demasiado tempo, supoño que nas conclusións se verá isto, pero tamén a parte positiva que teñen as redes sociales, que ten as novas tecnoloxías, o impacto positivo tamén que ten na sociedade e que debemos de aproveitar. Por exemplo, hoxe hai que recoñecer que, por exemplo, a mocidade é xa unha nativa digital e o mal uso das novas tecnoloxías como a utilización dos teléfonos intelixentes ou das redes sociales pode agravar situacións de violencia de xénero. O estamos vendo nos na nosa rede de apoio, de tratamento e de intervención cas mulleres víctimas de violencia, cos nenos e nenas, cos mozos e as mozas. As redes ben utilizadas, a tecnoloxía ben utilizada é un instrumento fantástico para a aprendizaxe, para a nosa relación, como se decía, pero mal utilizadas poden ser, como moi ben sabedes, unha arma terrible, unha arma absolutamente terrible. Simplemente facendo que descenda a conciencia de que algunhas destas condutas adoitan formar parte do control abusivo ou facilitando as oportunidades en medios para exercer o control ou diversas formas de ciberacoso. O 25,1% das mozas recoñecen sufrir control a través do móvil. Esta realidade digital unida á influencia de estereotipos discriminatorios fai que siga sendo necesario poñer medios á súa disposición para que a mocidade tome conciencia da gravidade e potencial perigo das condutas de control, illamento ou abuso sobre as mozas que se fagan conscientes da relevancia de promover desde a infancia actitudes críticas fronte á desigualdade entre mulleres e homes e os malos tratos. Eu suelo decir que non se pode poñer portas ao campo. Estamos nunha era absolutamente digital, pero sí podemos xerar espírito crítico entre a sociedade e, sobre todo nas novas xeracións, non profundizar na percepción das mozas e mozos destas xeracións digitais, de novos formatos de desigualdade e é un paso necesario para deseñar estrategias de fomento da igualdade e prevención da violencia sexista. Creo que é moi importante reflexionar sobre isto. En canto ás TICs ao longo da historia, a relación das mulleres coas tecnoloxías da información e a comunicación foi variada, dende mulleres tecnólogas invisibilizadas, pasando por mulleres que trataban de visibilizar o uso das TICs, as que utilizan habitualmente as TICs nas súas vidas profesional ou persoal. Polo que considero imprescindible que as rapazas teñan referentes, son fundamentales os referentes femininos no ámbito das TICs, mulleres pioneiras que cambiaron o mundo no eido da programación e que están absolutamente invisibilizadas aínda a día de hoxe. Polo tanto, é importante, sobre todo, aínda hoxe, que o acceso á tecnoloxía e o uso das súas aplicacións é cada vez máis doado e intuitivo, sigue existindo unha brecha digital de xénero que é un problema, xa que a habilidade para utilizar internet é cada vez máis necesaria, tanto para obter mellores resultados académicos como para conseguir mellores postos de traballo e realizar mellor a nosa actividade laboral. Por iso é fundamental ter unha motivación e un interese para achegarse ás TICs. As razóns polas que a porcentaxe de rapazas é baixo, a porcentaxe de rapazas que están no ámbito das TICs e baixo son múltiples, pero entre elas destaca a falta de coñecemento das opcións disponibles no mundo das TICs, a falta de modelos cercanos e de proxectos divertidos e interesantes tamén no ámbito escolar que teñan un componente de xénero. Por iso é tan importante esa perspectiva. Neste contexto, é necesario que as mulleres sexan parte activa na creación non só no consumo das tecnoloxías que marcan as nosas vidas. Remato xa afirmando que o crecemento intelixente necesita aproveitar o talento e a capacidade innovadora das mulleres novas mediante a súa incorporación crecente aos estudios e profesións relacionados coas tecnoloxías de información e a comunicación. E, por suposto, o uso responsable das novas tecnoloxías
tamén a educación dos rapaces e rapazas nestas tecnoloxías. Non se pode ter, nestes momentos, ser un dos países que temos a idade máis baixa de rapaces e rapazas con teléfonos intelixentes e sin ningún tipo de control ou de coñecemento, tanto por parte dos pais e nais como por eles mismos, que teñen que coñecer efectivamente os distintos peligros que pode ter no uso das tecnoloxías. Non pretendo ser alarmista, pero sí que hai datos estadísticos moi preocupantes, moi preocupantes. Por lo tanto, creo que esta ollada sobre a sociedade digital en distintas vertientes é moi necesaria, é moi importante e, por suposto, a Secretaría de Igualdade, queridas decanas, querida concelleira, tiña que estar presente tamén neste ámbito, apoiando, como sempre, todas aquelas, porque sodes avanzadas, o Colexio de Psicoloxía, e eu me sinto sumamente orgullosa que en Galicia teñamos un dos colexios de psicología de toda España, incluso de Europa, que van á vanguarda e que gracias precisamente ao Colexio de Psicoloxía tomamos decisións e camiñamos xuntos e xuntas en distintos ámbitos, en distintos programas que son modelos e referencia por outras comunidades autónomas. Así que, polo tanto, a mí só me queda felicitarvos, que teñades unhas jornadas magníficas, por favor, solicitar esas conclusións tan necesarias para poder publicar e delas tamén de todos o que podamos sacar como conclusións, que podamos seguir nesa aprendizaxe constante que necesitamos como sociedade que somos avanzada e preocupada polo bon ou mal uso das novas tecnoloxías e de como podemos mellorar entre todos e todas. Moitísimas gracias, boas xornadas.